Boas, esta é a terceira parte do tema dos seres vivos, onde imos falar das tres funcións vitais. Todos os seres vivos contaban con tres funcións, que eran a de nutrición, a de relación e a de reproducción. Imos explicalas un pouquiño máis polo miúdo. No voso libro se corresponderían coas páxinas 16, 17 e 18. De acordo? Ben, que entendemos por nutrición? Pois a nutrición é o proceso polo que os seres vivos obteñen materia e enerxía. Todos os seres vivos necesitamos materia para crecer, para reparar tecidos e tamén necesitamos enerxía para o noso funcionamento. De acordo? A nutrición pode ser de dous tipos. Hai seres vivos que teñen unha nutrición autótrofa e, polo tanto, fabrican eles mesmos a súa materia orgánica mediante sustancias moi simples e unha fonte de enerxía, que case sempre é a luz. Unha vez que fabricaron esa materia, poden destinala a construir materia propia para crecer, para reparar tecidos, ou poden combustionala, facela reaccionar co oxíxeno para obter enerxía. De acordo? Imos velo aquí un pouquiño máis en detalle. Este é un exemplo de organismo con nutrición autótrofa, por exemplo, unha planta. As plantas fan a fotosíntese e teñen nutrición autótrofa, tamén as algas e algunhas bacterias. Ben, imaginemos esta planta, só necesita para fabricar a súa propia materia orgánica por un proceso denominado fotosíntese, necesita adquirir auga e sales minerais a través das raíces, suben cara as follas, nas follas mediante un pigmento captan a luz e entraría por uns buraquiños que están no envés da folla un gas que é o CO2. Con luz, CO2, auga e sales minerais, dentro das células da folla desta planta, concretamente nun orgánulo que se chama cloroplasto, se realiza unha reacción pola que a planta fabrica unha pequena molécula orgánica, un pequeno azucre. Que pode facer a planta con este pequeno azucre? Pode construir moléculas máis complexas con ese azucre para aumentar de tamaño, ou pode levar esa pequena materia orgánica, ese azucre, ao interior da mitocondria, que é un orgánulo onde se realiza a respiración celular. Unha reacción polo que esta pequena molécula orgánica, este azucre, se reacciona co gas oxíxeno e obtense enerxía. Despréndese no proceso tamén CO2. De acordo? Boas, este é o tercer vídeo do tema sobre a biosfera, onde imos falar un pouquiño máis en detalle das tres funcións vitais. Todos os seres vivos teñen unha función de nutrición, outra de relación e unha de reproducción. Imos velo un pouquiño máis polo miúdo. De acordo? Ben, que entendemos por nutrición? A nutrición é o proceso polo que os seres vivos obteñen materia e enerxía. Os seres vivos necesitan materia para crecer, para reparar tecidos e tamén necesitan enerxía para o seu funcionamento. A nutrición pode ser de dous tipos, autótrofa ou heterótrofa. Os organismos con nutrición autótrofa fabrican a súa propia materia orgánica a partir de sustancias moi simples e inorgánicas e unha fonte de enerxía, normalmente a luz. Unha vez que teñen fabricada esa materia orgánica, a utilizan para aumentar de tamaño, crecer, ou ben a fan reaccionar con oxíxeno nunha reacción química que desprende enerxía. E así é como obteñen enerxía para o seu funcionamento. De acordo? Imos ver un pouquiño máis polo miúdo este proceso. Concretamente, o proceso de nutrición autótrofa por fotosíntese, que teñen pois as plantas, as algas e algunhas bacterias. Ben, neste proceso precisase a presencia pois de sustancias inorgánicas moi simples, como auga e sales minerais, que as plantas captan polas raíces e levan hasta as follas. Nas partes verdes, nas follas, se capta a luz mediante un pigmento, que é a clorofila, e tamén se absorbe CO2 que entra por uns buraquiños que están na parte de atrás das follas. De acordo? Con auga, sales minerais, CO2 e enerxía da luz, nas células vexetais
concretamente nuns orgánulos que chamamos cloroplastos, se realiza o proceso fotosintético, vale? A fotosíntese consiste en transformar estas sustancias nunha pequena molécula orgánica, un azucre, vale? Neste proceso despréndese oxígeno, que é un desfeito, un subproduto desta reacción, vale? Unha vez que a planta fabrica esa pequena molécula orgánica, ese azucre, pode destinalo a aumentar de tamaño, a crecer. Para eso combina esa pequena molécula con outras pequenas moléculas, formando moléculas cada vez máis complexas, ou ben pode introducir esa pequena molécula orgánica nun orgánulo que se chama mitocondria e con ela realizar o que se chama respiración celular, que é unha reacción pola cal, combinando esa pequena molécula orgánica con oxígeno, a célula obtén enerxía e se desprende CO2 como un subproducto. De acordo? Os organismos con nutrición heterótrofa, como somos os animais, os fungos, tamén moitas bacterias, vale? Ou os protozoos, por exemplo, obtemos a materia e enerxía consumindo outros seres vivos, non a fabricamos nós, de acordo? A obtemos xa elaborada, consumindo materia doutros seres vivos. Unha vez que esta materia entra no noso corpo, se dixere e pasa ao sangue, ali podemos utilizala tamén para crecer, para construir moléculas máis complexas, para reparar tecidos, por exemplo, ou podemos levar esas pequenas moléculas orgánicas ao interior das nosas mitocondrias e mediante o proceso de respiración celular obter enerxía. De acordo? Polo tanto, a diferencia entre un organismo con nutrición autótrofa e un organismo con nutrición heterótrofa, digamos que é de onde obtén ou como obtén esas pequenas moléculas orgánicas que lle van a servir para crecer ou para obter enerxía. No caso dos organismos autótrofos, como as plantas, fabrican elas mesmas esas pequenas moléculas orgánicas, mentres que nos organismos heterótrofos, como os animais, as obtemos alimentándonos de outros seres vivos, da materia de outros seres vivos. De acordo? Moi ben, esta sería a primeira función, a de nutrición. Todos os seres vivos teñen tamén outra función que é a de relación, que é a capacidade de dar resposta aos cambios que se producen no medio exterior ou no interior do noso organismo, vale? Ben, chamamos estímulo a calquera cambio que se produce que pode desencadenar unha resposta nun ser vivo, vale? Para eso, ese ser vivo debe ter un receptor, é dicir, algunha zona no seu corpo, algunha célula que sexa sensible, que reaccione ante ese estímulo. Por exemplo, nós, os humanos, somos capaces de recibir estímulos luminosos, radiación electromagnética no rango do visible, que sería a luz que vemos, porque temos uns fotorreceptores no interior dos nosos ollos, de acordo? Somos sensibles a ese estímulo e somos capaces de percibilo. Unha vez que o receptor se estimula, recibe un determinado estímulo, envía unha mensaxe ao centro de coordinación, que no caso de animais máis ou menos complexos sería, por exemplo, o cerebro ou o encéfalo, vale? Un centro nervioso. E nese centro nervioso se interpreta esa información e se envía unha orden de resposta hacia un órgano efector, un órgano que executa esa resposta, que normalmente é un músculo que se vai a mover, tamén pode ser unha glándula que segregue hormonas, por exemplo, de acordo? Obviamente esta función de relación na que tense que producir un cambio, un estímulo captado por un receptor, interpretarse e dar unha resposta, pode ser un proceso moi simple en algúns organismos que non teñen centros de coordinación nerviosa complexos ou pode ser complicada en organismos, por exemplo, como somos os mamíferos, de acordo? Vamos a poñer aquí un exemplo moi simple, non? Neste caso, este gato está percibindo un estímulo luminoso, vale? Porque ten uns receptores, ten unhas células que se chaman fotorreceptores, que están na retina e que, cando reciben ese estímulo luminoso,
envían un impulso nervioso ata a zona do encéfalo deste gato, donde se interpreta a información. Neste caso, se interpretaría como que é un pouco perigoso ou que é demasiada a radiación luminosa que están recibindo as células e, polo tanto, envía unha orde de resposta aos músculos que están rodeando o ollo, os músculos que formarían parte das pálpebras e de toda a estructura que rodea o ollo, para que se pechen e se evite a entrada desa radiación que podería ser dañina. De acordo? Moi ben. Vamos á terceira función que terían os seres vivos, que sería a función de reproducción. A función de reproducción é a capacidade que teñen os seres vivos de xerar novos individuos, novos seres vivos similares a eles. De acordo? Tamén hai dous tipos de reproducción. A reproducción asexual é aquela na que participa un só individuo. Como resultado da reproducción saen un ou máis novos individuos que son todos eles idénticos entre sí e idénticos a ese individuo do que parten, do que se forman, sí? A desvantaxa, digamos, desta reproducción asexual é precisamente esa, que todos os individuos van a ser iguais, clónicos, salvo o caso de que se den mutacións, vale? A ventaxa é, pois, que é moito máis sinxelo reproducirse se non tens que buscar unha parella reproductora, de acordo? Hai organismos que teñen este tipo de reproducción, como, por exemplo, algunhas plantas teñen reproducción asexual, outras plantas teñen os dous tipos, asexual e sexual. Tamén microorganismos, por exemplo, as bacterias, teñen reproducción asexual. Bueno, se dan algún caso excepcional en animais, como o caso das estrelas de mar, que se perden un brazo que leve polo menos un anaquiño do disco central, poderían dar lugar a un novo individuo a partir dese brazo, vale? Pero é anecdótico. En animais é pouco frecuente a reproducción asexual. Outro tipo de reproducción é asexual, na que dous individuos, un macho e unha femia, producen células sexuais ou gametos que, cando se xuntan, se unen, dan lugar a unha célula que cumpliría xa coa información desa especie e daría lugar a un novo individuo, vale? É máis costoso enerxéticamente, un proceso máis difícil, hai que atopar parella, teñen que ser sexualmente maduros os dous, etc., pero ten unha gran vantaxe que é que, como resultado da reproducción sexual, todos os individuos que xurden son diferentes entre sí e diferentes aos proxenitores, é dicir, aporta variabilidade. E a variabilidade é moi importante para permitir o proceso evolutivo. De acordo? Individuos con reproducción sexual somos os animais, moitísimas plantas teñen reproducción sexual, o que coñecemos comúnmente como a flor sería o órgano reproductor, vale? En xeral, a reproducción sexual tivo bastante éxito evolutivo polas ventaxas que ten frente á reproducción asexual, que digamos quedou relegada a aqueles ambientes onde é interesante reproducirse rápido para, por exemplo, poder ocupar un medio rapidamente e que a especie, digamos, aumente en número con rapidez e non ter que esperar a encontrar esa parella reproductora. De acordo? Moi ben, pois hasta aquí as tres funcións vitais explicadas un pouco polo miúdo. Espero que estedes entendendo o tema, sobre todo os que estades en casa e estades seguindo as clases desde casa. E nada, moito ánimo. Un saúdo.